Atopámonos ao sur da provincia de Lugo, ás portas da Ribeira Sacra, nun concello que leva xa 3 anos facendo amplias melloras para seguir medrando. Benvidos e benvidas a Taboada. José, contanos un pouco por onde estamos paseando. Esta pérgola que instalamos o ano pasado era unha bella demanda veciñal retirar unha carpa de plástico que afeaba este entorno dende hai un cuarto de século. Nos prometeramos en campaña electoral retirala e simplemente levámoslo a cabo. E contanos, cara onde nos vai dirixir proximamente? Pois por aquí desembocará a rúa que ven da Alameda e aquí chegará ao que vai ser a praza do Campo da Feira, que ao ter rehabilitado tamén o Matadeiro do Touza vai quedar aquí un espacio emblemático e penso que imos facer unha praza moi acorde ás necesidades do povo. Outra das nosas prioridades era dedicarlle un espacio ás crianzas e levamos por iso a cabo a remodelación integral do parque infantil e a posterior instalación dunha tirolina. Bueno, entón estamos camiñando polo que nun futuro próximo vai ser o Paseo da Medela. Este era un dos obxectivos prioritarios do noso mandato, levar a cabo esta senda peatonal entre a vila e o espacio deportivo da Medela. Logo de chegar ao Concello no 2023, o partido desenvolveu tarefas con importantes avances en sectores como urbanismo, cultura e deportes. Manuel, contanos un pouco onde estamos e cales son as melloras. Encontrámonos no campo municipal Xosé Anxo Varela, que é un templo do fútbol en Taboada, e o que fixemos foi mellorar os vestuarios, reducir 20.000 euros o custo de mantemento anual e imos construir un graderío coberto no campo artificial. Neste complexo deportivo non só temos o campo de fútbol. Temos bolsala, pista de tenis, piscinas que imos facer unha reforma para evitar perdas de agua constantes e a pista de pádel que imos construir unha coberta para poder ser utilizada 365 días ao ano. Alexandre, contanos, onde nos atopamos? Atopámonos nunha praciña que tamén recuperou o BNG desde o goberno local, que dá aos dous principais equipamentos culturais que xa tiñamos en Taboada, o Cuartel Vello e a Casa de Cultura. No Cuartel Vello logramos unha remodelación profunda do ximnasio municipal que está tendo moito éxito e na Casa de Cultura recondicionamos a sala de exposicións, un local accesible para a terceira idade e a reapertura da sala principal da biblioteca. Como non vai ser todo traballar e andar paseando por sitios tan fermosos, acabo de decidir que vou quedar aquí, lendo e aprendendo un pouco máis sobre este concello que ten tanto que ofrecer.